precisamente cando facemos unha manifestación. Os acontecimentos se inician o día 9 de marzo. O día 9 de marzo intentan despedir a varios representantes sindicais e a empresa os despide e os bota a calle. E entón nos paramos inmediatamente. Nos pasamos todo o día exixindo a entrada dos nosos compañeros de novo. Nos teñen aí hasta as 5 da tarde. Incluso hai un momento en que o director intenta engañarnos dicindo que, bueno, xa falaremos dos despedidos, pero nos dicimos que mentre non entren os despedidos nos non nos movemos e nos desaloxan da Bazán. Eso o día 9, e ademais nos manifestamos pola calle. Entón o día 10, como a Bazán quedaba cerrada, o día 10 nos concentramos na porta do cantón, e ali organizamos unha manifestación. A idea era miles de traballadores de Bazán, nos desplazamos buscando o apoio de outros traballadores. En este caso se estaba construindo o polígono de Caranza, e nos viñamos coa idea seguinte: esa noite a pasamos sin dormir e organizando o que íbamos a fazer o día 10. O día 10 nos concentramos, salimos en manifestación hacia Caranza, porque a idea era chegar a Caranza, decirle aos traballadores da construcción, explicarles o que había pasado e, por tanto, pedirles que pararan inmediatamente, pero coa idea de que Astano pudera desplazarse polas vías hacia Caranza, de tal modo que a nosa idea era facer unha gran concentración e exixir que víamos solución ao tema. Bueno, pois en esa manifestación a policía que foi intentar cortarnos cando entrábamos na salida das vías, e intentan cortar o noso paso, intentan cortarnos por a mitad, e como consecuencia inmediatamente a xente nos xuntamos de novo, íbamos en manifestación, estirados, nos concentramos de novo, e aí se produce un acontecemento que eles non me diron ben onde intentaban cortarnos, porque había en ese momento había unha serie de escombros en unha zona, e a xente se cargou de pedras, empezamos a pedradas contra a policía ten que escapar, e justamente cando a policía ten que rebosar os seus coches que deixaran ali, inmediatamente o que van é un intento de ataque, porque querían recuperar os coches. E entón, en ese momento, empezaron a disparar. Nas miñas memorias todo o relato como o ven determinados testigos, e, bueno, en ese momento cae Daniel. E en outra esquina, en outra zona, máis próximo ao monumento actual, pois cae Amador. E logo, feridos, pois cerca de 100, que seguramente máis de 100, porque en aquel momento moita xente o que fixo foi ir a curarse a casa de amigos, para que non quedaran inscritos, non quedar sinalados. Ese é o momento máis dramático, porque en ese momento, por exemplo, me dixeron que morrera un amigo meu, en este caso Julián Negros, que era un dos dirigentes fundamentais da Bazán, e me dixeron que morrera. Afortunadamente non morreron, lle meteron un tiro nesta zona, cerca da clavícula, estuvo a punto de morrer, pero, bueno, salvouse de milagro. Pero, bueno, moitos feridos, e, por tanto, unha sensación de haber sido golpeado durísimamente. Ese é o momento máis dramático e o momento, digamos, máis álxido, sobre todo cando estábamos dirixindo aquilo. Que supuxeron para o naval e para a comarca de Ferrolterra estes acontecementos? Bueno, vamos a ver, o 10 de marzo do 72, quizáis contar unha cousa moi importante, penso eu, e é que en aquelas datas o que fora xefe dos servicios secretos do franquismo, que era o coronel San Martín, fixera un libro, unha especie de informe, que se chamaba El libro rojo de la subversión. E en ese libro relataba él que había zonas perdidas para o réxime. Falaba de a minería asturiana, o entorno mineiro asturiano, falaba dos entornos das grandes cidades industriais, falaba do campo andaluz, e falaba da ría de Ferrol, especialmente Bazán. Quere decir que eles mesmos consideraban que o movimento obreiro na comarca de Ferrol era un movimento moi potente, moi forte. Entón, claro, aqueles feitos, aqueles acontecimentos tuveron para o conxunto de España unha gran importancia. Logo falamos da localidade, unha gran importancia na medida en que na terra do caudillo, na súa terra, daquel falaba pero nunca se ocupou, pois realmente se producía un acontecimento, unha movilización xeral, parar a ciudad, para todos. Tuveron que cortarnos a telefonía, é dicir, non había comunicación co exterior. Nos, en aquel momento, logramos conectar con París
para informar do que estaba pasando, pero por unos minutos. O sea, foi dar información e se cortou toda a comunicación exterior. Por tanto, adquirira unha gran dimensión, e iso, a nivel internacional e a nivel nacional, pois evidentemente tiña unha gran dimensión. Pero, para esta comarca, o 10 de marzo foi esa movilización importante, pero que o réxime utilizou tamén para a ver se nos barrían. Porque o que fixo foi, en vez de apaciguar, en vez de buscar solucións, acordos, negociación, etc., o que fixo foi empuxar todavía máis. De feito, o que era director de Bazán, logo en privado, a xente que estaba con él, colaboradores, les dixo: e agora as forzas vivas de Ferrol me acusan de ser responsable de todo isto. Quero decir que lo empuxaron e que ademais quixeron ir moito máis lexos. A idea é barrer aquela organización tan importante, non? E de feito fomos á cadea, pois, cerca de 100 personas. Pasamos por a Coruña, logo xa en diferentes cárceles de España. Pero tuvo moita importancia, a pesar de que en ese momento se paraliza a pelea de Bazán. Non a Lastano, porque en Lastano detuvieron a xente, pero pouca. Pero realmente un golpe dese estilo pois ten consecuencias e vamos, de forma inmediata pois se nota e por tanto se paraliza en alguna medida, pero evidentemente era un exemplo para toda Galicia, era un exemplo para toda España da necesidade de combatir a dictadura. E por outra banda, aquelo obligou, por exemplo, a empresa Bazán a facer determinadas concesións aos que estaban dentro, non? A pesar de que vamos, un lote estábamos despedidos ou estábamos na cadea, pero facer determinadas concesións. E logo nos permiteu, pasado o tempo, nos permiteu conseguir reivindicacións importantes. É dicir, que aquelo momentaneamente tuvo consecuencias negativas de certa parálisis, pero aquelo permiteu logo que, sobre todo nas pontes, na construcción da térmica das pontes, houver un potente movimento obreiro, moita xente que foi a traballar en outros lugares organizou ali tamén as comisións obreiras, é dicir, que tuvo consecuencias nos dos sentidos, positivas e negativas, globalmente positivas, a pesar digamos, do duro da situación e de que os nosos compañeros quedaban mortos, que eso era realmente moi grave. Pero, bueno, indica tamén hasta que punto a dictadura estaba disposta a matar para continuar gobernando o país. E, por tanto, vamos, a mí me parece que esas consecuencias evidentemente contribuiu a unha represión política. A xente que non estaba moi politizada e que un sector, sobre todo de xente maior, tiña bastante medo, pero empezaron a entender que había que acabar con ela, porque se non acababa con nosotros. Cal foi o seu papel nas revoltas obreiras? Home, vamos, explícoche, eu en ese momento, anos 72, eu era o secretario comarcal do Partido Comunista e era un dos dirigentes fundamentais de comisións obreiras. Vamos, por tanto, me tocou de estar con outros amigos, con outros compañeiros, liderando todo ese movimento, pero tuvo tamén consecuencias, porque cando me meteron na cárcel, me tuveron 4 anos na cadea, non? É verdade que comigo estuveron Amor, Riobó, Xulio Negros, estuvo 4 anos menos 3 meses, e estuvo outro compañeiro que non era unha persona que participaba na vida sindical, na vida política, pero que era Pedro Bonome, e que o detuveron con nós. Ven escribir un libro no que recolle, entre outros, este suceso. Podería facer unha breve reflexión sobre a súa obra? Mira, o latexo da vida de conciencia, bueno, primeiro, xurde en un momento determinado, diríamos, xurde tamén como unha expresión da traducción da experiencia vivida por nós. Xusto no momento en que recibimos unha das agresións máis graves da historia do noso país. Evidentemente, non é a dictadura militar, é a dictadura dos mercados, é un momento de agresión no que intentan arrebatarnos todo, porque do que se trata para eles é de recuperar todas as cesións que se viron obligadas a facer ao longo da historia. E, por tanto, están no camiño de recuperar esas conquistas. E, ademais, recuperar como mecanismo para concentrar moito máis a riqueza en unhas pouquiñas máis dos grupos financieros, das grandes multinacionais, etc. Por tanto, agora ten ese obxectivo.
En segundo lugar, eu o que fago é, sencillamente, de unha forma, creo que sencilla tamén, pois é, diríamos, valorar o que fixemos en aquela época e valorala tamén para traducir un mensaxe que é a idea seguinte: sempre é posible loitar incluso nas peores condicións. Por tanto, se foi posible pelear contra a dictadura, como non vai a ser posible hoxe, cando, a pesar da agresión que recibimos, pois, home, hai un marco de libertades, bueno, que podemos utilizar a fondo. Por tanto, é tamén unha especie de chamado ao movimento obreiro para ter outra actitud, non para contemplar o presente, sino para enfrentarse con él e para defender os seus intereses. E logo, por outra banda, pois é tamén un elemento que pretende contribuir tamén á unidade do conxunto de forzas progresistas. É dicir, o libro tamén traballa na línea de que a estas alturas é imprescindible unir a todo o mundo, independentemente do seu enfoque ideolóxico ou político, con tal de que sean xentes, digamos, da sociedade española, da sociedade galega, no noso caso. E, por tanto, a idea da unidade como un elemento no que traballa permanentemente Foucault. É dicir, que o noso criterio é que a estas alturas hai que unir a todo o mundo en todo o que nos une, en todo o que nos é común. E, por tanto, hoxe, cando só esa minoría está peleando por arrebatarnos todo, pois ten que unirnos cada aspecto, cada cousa. Que última reflexión podería aportarnos para aplicar hoxe en día? Sí, bueno, eu, por exemplo, unha das cousas que permanentemente estou utilizando é que non se pode actuar desde o ámbito sindical ou desde o ámbito político na idea de ter parcelada a sociedade. É dicir, a veces un se encontra con unha pequena empresa, o mellor con 20 traballadores, que está peleando por seus intereses, e a veces os ves concentrados con unha pancarta. Eu fago sempre esta reflexión porque me pasou a mí ver na Plaza de Armas a un grupo de 10 personas con unha pancartiña, solos, e un se pregunta si durante a dictadura foi posible unir a todos os traballadores desta comarca, producir movilizacións moi importantes precisamente para axudar a cada un dos afectados, como é posible que a estas alturas, en plena libertad, con sindicatos organizados, pois a xente se sinta inchada, sola, abandonada. A pelea hoxe ten que ser por unir e por desenrolar elementos de solidaridade, todos os que se podan. É dicir, que eu parto da base de un concepto de clase. É dicir, os traballadores formamos parte de unha clase social. E esa clase social ten que encontrar mecanismos de unidade permanentes. E cando lle pasa algo a un grupiño de traballadores, o resto temos que sentirnos parte, non alleos a esa realidade. Por tanto, como reflexión, imprescindible a unidade do movimento obreiro, unidade sindical, nese sentido, unidade de acción, pero o importante non son os sindicatos, o importante son os traballadores. E, por tanto, todo o que reforce os traballadores, ahora mismo, hai unha experiencia en Madrid, na sanidade, donde todos os médicos, prácticamente todos os médicos, independentemente da súa responsabilidade, xefes nos seus niveles, se unen para defender a sanidade pública. Bueno, nos dan un exemplo do que hai que facer en todas partes. É dicir, que se puxeron de acordo independentemente de que votaran o PSOE, o PP ou a calquera outra forza política, ou que militen en tal ou cual sindicato. Se puxeron todos de acordo para defender a sanidade pública. Bueno, pois iso ten que aplicarse en todas partes. Por tanto, unidade de clase, solidaridade como instrumentos para derrotar, porque a historia hoxe é ou derrotamos os neofranquistas que dirixen o país, ou evidentemente nos corren a gorrazos. Por tanto, esos eixes, esa reflexión como un elemento clave. E eu a todos os traballadores que encontro con problemas sempre lles plantexo: primeiro, pedir solidaridade aos demais; segundo, executar tamén a vosa solidaridade. Bueno, pois moitas grazas, Rafael, foi un placer facer esta entrevista. Pois estupendo, sempre disposto.